As instituciones propias deben fomentar a participación da ciudadanía, mas non sucede así. A realidade é que as instituciones galegas reiteradamente se converteron en diques contra a organización popular. Partimos dun modelo representativo que debe cambiar radicalmente para posibilitar de verdade unha democracia real en lugar de unha democracia electoral na que grupos como Partido Popular ao servicio da minoría privilexiada da sociedade pasa por riba do interese público reiteradamente para beneficiar o interese privado duns cantos, como acabamos de ver coa lei que acabamos de debater sobre a calidade dos servizos públicos e a boa administración. Compre moito por transformar, mesmo só a nivel formal, incluindo a regulación dos referendos vinculantes e a revogabilidade dos cargos públicos. Por iso, nos defendemos un proceso constituinte galego. En troques, o Partido Popular aproba leis que criminalizan a protesta ou penalizan o exercicio democrático do dereito a decidir o seu futuro o povo de Cataluña. E veñen a falarnos de participación cidadá. O réximen político da transición está finiquitado e con isto non quero decir que o seu final vai a ser automático ou sin traumas. A situación social non se amalla co permitirlle a cidadanía o expedismo de poder traer propostas que despois dependen do rodillo parlamentario que aplicaron abusivamente durante toda esta legislatura. O Partido Popular de Galiza non ten lexitimidade para abanderar a defensa da participación cidadá por varias razóns. Porque recentemente veñen de desvirtuar unha iniciativa legislativa popular avalada por máis de 40.000 sinaturas, a do ULA. Porque unha lei desa transcendencia que regula dereitos fundamentais como é a participación cidadá directa debería sair dun consenso de todo o arco parlamentar. Porque non son capaces sequera de xestionar a pluralidade desta Cámara, pisando os dereitos dos grupos parlamentares, como veñen de facer co BNG e AGE, excluíndos neste pleno o BNG da pregunta ao presidente. Porque vostedes pecharon o Parlamento Pobo, tratando os cidadáns que pretenden asistir aos plenos como presuntos delincuentes. Así foi como trataron, por citar o caso máis recente, as persoas afectadas por hepatitis C. Con esta lei, a participación popular no impulso contra o goberno depende da maioría da mesa do Parlamento, da cal nesta legislatura xa tivemos exemplos de arbitrariedade e partidismo nas súas decisións. A mesa do Parlamento pronunciarase sobre as proposicións non de lei e as preguntas ao goberno de iniciativa cidadá, rexeitando sen recurso a se consideren improcedentes. Ademais, as proposicións non de lei e preguntas de iniciativa cidadá que asuman os grupos parlamentares serán imputadas a estes, descontándoas do seu cupo de iniciativas. Para empezar, se a vontade real fose facilitar o acceso da cidadanía ás institucións parlamentarias, o comportamento na rede debería ser moi distinto. Sorpréndeme o beneplácito que presenta o Partido Popular co funcionamento da páxina web do Parlamento, porque precisamente eu teño a visión totalmente contraria a esa maravillosa páxina. Non sei cal é esa evaluación ni en base a que se considera esa posición da páxina, pero realmente, cando unha persoa chega ao Parlamento, se achega a través da rede a esta institución, se apercibe que non hai vontade ninguna de facilitar a participación cidadá. Un exemplo que ni siquiera o Parlamento se digna respostarlle ás persoas que colgan mensaxes desesperadas no seu mural dunha rede social. Homes e mulleres, galegos e galegas, que a través da páxina web do Parlamento pretenden dirixirse ao goberno con algunha consulta ou suxerencia e que nunca se lles resposta. Polo tanto, hai unha ferramenta, pero totalmente inútil. Outra vez, volvemos a ver estética, propaganda, publicidade, pero non unha relación real coa cidadanía. Porque a participación cidadá require reciprocidade. A institución debe de estar por riba da maioría parlamentaria e atender as demandas cidadáns e dar, sobre todo, unha información veraz a toda a cidadanía para que poda así dirixirse con coñecemento de causa ás institucións reclamando os seus intereses. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera.